Pois nós como profesionales da Escola de Adestradores queremos que toda a xornada de actualización é moi importante para todo o servicio que damos aos nosos clientes, que son os xogadores, os porteiros, e como adestradores é unha dos aspectos que non podemos deixar de lado, que formarnos continuamente, non só nas xornadas que estamos facendo ahora, senón como profesionais. Estas jornadas de reciclaxe e de formación son moi importantes para todos os adestradores de porteiros e porteiras, porque poden coñecer novas perspectivas en canto á metodoloxía do adestramento, como adestrar os porteiros e as porteiras da nosa comunidade, e tamén creo que neste caso a Federación Galega trae auténticos profesionais nos que poder fixarse e poder obter novas perspectivas deste mundo do fútbol, do porteiro e a porteira.